Para min este mural foi un dos retos máis grandes da miña carreira. Isto non é casual, xa que eu son de Baiona e a Doca é un dos espacios máis emblemáticos de Baiona, está ligado á súa historia e ao mar. Este proxecto foi unha proposta ao Concello de Baiona, contou co respaldo de Portos de Galicia e a financiación da Fundación Banco Sabadell. Nunha primeira fase, Temos 98 traballou xunto con asociacións locais, centros educativos e a comunidade sobre posibles ideas para este mural. Esta peza nace da conexión entre a tradición pesqueira do lugar e o coidado dos ecosistemas mariños que está tan presente na miña obra. O mural ten unha narración fragmentada en 4 bloques. Os 2 bloques centrais son 2 nenos que simbolizan o futuro, que están tumbados, descansando, rodeados de flora marina e fauna e elementos propios da historia mariñeira do pobo. Para min ter pintado aquí foi todo un honor. Este mural xa non é meu, agora pertence ao pobo de Baiona.